Todos os alumnos e alumnas do colexio puxamos moitas gañas e esforzo para facer este festival. Algúnas horas de ensaio cos profesores para preparar estas actuacións que de seguido imos ver. Esforzo que hoxe vemos recompensado coa vosa presenza aquí neste salón de actos. Así é, xa estamos preparados para ofrecervos o mellor que sabemos e podemos facer, polo que imos empezar ya. De novo, grazas a todos pola vosa asistencia a este festival e a vosa colaboración, porque xa sabedes que ese donativo de entrada dos 3 euros vai para as melloras do noso cole. Así que, de novo, moitas grazas. Sempre nos festivais empezamos polos máis peques da casa, pero hoxe imos empezar polos máis maiores, os alumnos de cuarto de ESO. Van escenificar unha adaptación do conto de Nadal de Dickens, en galego. Puxeron moito esforzo e traballo e nós imos primalos cun forte aplauso. Era Nadal en Londres. Vivía ali unha muller chamada señora Scrooge. Era unha señora moi traballadora, pero ao mesmo tempo era unha persoa malvada, codiciosa, cruel e avara, que non sabía que significaba a xenerosidade, o amor, a familia e moito menos o Nadal. Cratchit, que faz que non estás traballando? Bos días, señora Scrooge. Só estaba intentando tentar a oficina. Hoxe se fai moito frío. Paparruchas, non podemos gastar ni un só penique niso. Séntate e ponte a traballar. Falando de traballar, señora Scrooge, mañán é Nadal e preguntábame se podería tomar unha tarde libre. Nadal, paparruchas. Bueno, poderás faltar mañá, pero descontareiche a metade do teu soldo. De acordo, señora. Bos días, bo Nadal. Bo Nadal, señorita Fred. Va, paparrucha. Bo Nadal, tia Scrooge. Pero que tente feliz. Direito de Nadal. É un día máis de traballo. E calquer payaso que diga o contrario deberían colgalo da súa propia árbore. Pero, señora, o Nadal é un tempo de generosidade. É un tempo para estar coa familia. Iso só son paparruchas. E ti para que viñeste, sobrinho? Vin darse isto e invitarse a miña sede de Nadal. Vaya! Haberá pavo con salsa de noce? Sí, E pudín de Claudia se guste limón? pois claro. E froitas escarchadas? Por suposto, vas a vir. Estás tolo! Non podo comer nada diso! E xa che dicen que non penso ir a ninguna celebración de Nadal. Fora daqui, xa non quero escoitarte máis. Pero tía... Fora daqui, che dicen! Clientes! Xa me ocupo, Bos días, cabaleiros. En que podo axudarles? Bos días, señora. Verá, estamos recaudando fondos por os indixentes e desamparados. Para os que? Cartos pos pobres. Ajá. Bueno, se lle damos cartos aos pobres, xa non serán pobres. Pois... E se non hai pobres, quedarense vostedes en traballo. Bueno, señora, pero... Por favor, cabaleiros, non me pida que lle deixes en traballo. Non é noite boa, así que dean isto aos pobres e lárguense. Pero onde imos chegar? Traballas toda a túa vida para ter cartos e a xente quere que os regales. Va! Tras a intensa xornada de traballo, a señora Scrooge volveu á súa casa, ceou e puso o camisón para irse a dormir. Cando xa estaba na cama, escoitou o son dunhas vellas campás e un ruído forte e extraño que proviña do exterior. Scrooge! Scrooge! Quen está facendo ese ruído? Quedaría dormida! Isto non é un sono. Non me recoñece. Eres Marley, o meu socio Marley. Exacto. E que queres de min? Lembrase cando traballaba contigo, enganaba as viúvas e roubaba os pobres. Sí, era genial. Podías facer todo iso nun só día. Pois non, fixen mal. E agora teño que cargar con estas pesadas cadeas para toda a eternidade. Ou pode que máis, e o mesmo te poderá pasar a ti. Non, axuda de Marley.
Escoita con atención. Hoxe seremos 3 os espíritus que te visitaremos e ensinaremos che visións importantes. Como? Empecemos polo pasado. Acompáñame. A señora Scrooge, sen estar de todo convencida, agarrouse do espírito e chegaron a un lugar que lle resultaba bastante familiar. Marley, creo que coñezco este sitio. Son as oficinas do meu primeiro traballo. ¡Guau! Están todos os meus amigos. E sabes quen é esa rapaza tímida do repuncho? Son eu! E cando deron as 2 da mañá... Hola, señora Scrooge. Son o espírito das navidades presentes. Non me fagas dano. Non, señora Scrooge. Veño a demostrarche que, ao pesar do avara que eres, hai xente que che siga abrindo o corazón. Ninguén que eu coñeza. Acompáñame. E tras un paseo polas rúas da cidade, chegaron á casa que o espírito quería mostrarle. A señora Scrooge non entendía nada de por que se dirixían cara a este lugar. Aquí é. E por que me traes esa chavala? Aquí é onde vive a túa escravizada mal empregada, señorita Cratchit. Que están ceando? Un canario. Seguro teñen máis comida que iso. Ainda non, nenos, hai que esperar ao pequeno Tim. Xa vou, mamá. Caramba, mirade cantas boas cousas para comer. Haille que dar as grazas á señora Scrooge. Espírito, que lle pasa a ese pequeno? Moito me temo que se as cousas non cambian, haberá unha silla baleira onde normalmente se senta o pequeno Tim. Iso significa que Tim vaya! A noite estaba resultando aterradora. A señora Scrooge non podía asimilar todo o que vira. Sentíase moi mal. Quería que a noite acabara o máis rápido posible, pero aínda lle quedaba algo máis por ver. É vostede o espírito do Nadal futuro. Ensíname o que queiras, pero que isto acabe pronto. É esa quen é? Toda a rúa está chea de inixentes, que asco. Todo o día pedindo, busca un traballo. Iso, gana a vida como os demais. Xamais me podería imaginar un Nadal igual. Sen amigos nin familia con quen pasar a noite. Espírito, que é esa solitaria e indicente? Es ti, Scrooge. Non quero terminar así. Espírito, escoita, cambiei. Honrarei o Nadal no meu corazón. Vivirei no pasado, no presente e no futuro. Non esquecerei as leccións que todos os espíritus me ensinaron. Oh, por favor, dime que poderei vivir un Nadal feliz. É Nadal! Non o perdín! Os espíritus daronme outra oportunidade! Outra oportunidade! Xa sei o que vou facer! Todos se sorprenderán! E así foi como a señora Scrooge aprendeu a encontrar o verdadeiro sentido do Nadal. A señorita Cratchit deu-lle un aumento de soldo e fixo o seu socio. E todo o material que tiña entregou aos pobres e desamparados. Algúns rían ao ver como cambiara, pero non lle importaba. A señora Scrooge nunca volveu a ver aos espíritus, pero tiña moitos amigos e estaba moi cerca de eles. E cada vez que chegaba o Nadal, non esquecía nunca de felicitarlos de todo o corazón. Feliz Nadal a todos! E que Deus bendiga a todo o mundo. De seguido, os alumnos e alumnas de segundo de educación primaria prepararon con moito entusiasmo a panxoliña que nos van a interpretar. Esta panxoliña leva por título Canta, ríe, bebe, e tamén nos van a recitar unha poesía. Un garimoso aplauso para estes artistazos. Completar
cantar neste festival e van facer unha canción en inglés. Esta canción leva por título All I Want for Christmas is You. Recibámolas cun forte aplauso. casa os que suben a este escenario, os alumnos de educación infantil de 3 anos. Que nos van cantar unha pansoliña que leva por título Muñeco de Nieve e tamén recitarán unha poesía que se titula La Estrella de Oriente. Recibámolos cun garimoso aplauso. Érase un muñequito de nieve que conmigo éramos 9 los amigos de
colexio, case nada. Isto é, educación infantil de 4 anos. Que nos van a cantar e recitar unha poesía. A Pansoliña que van a interpretar leva por título Vuela, vuela, e a poesía La sonrisa del niño. Un garimoso aplauso, por favor. Quítanos ben, que somos dúas boas. Bueno, antes de continuar con esta actuación, quería facer unha paradiña porque quería entregar un pequeno agasallo a unha persona que nos axudou na colaboración da misa do centenario, que é Ángeles, a que leva o coro parroquial. Se pudera subir aquí un momento, queríamos entregarlle un agasallo pola súa colaboración. Un aplauso, por favor. Quero explicar un pouco a historia desto, que tamén creo que o deberedes de saber e iredelo sabendo ao longo do curso. Estamos ca celebración do centenario e o profesor de plástica do noso colexio, coa colaboración dun ex-alumno, Daniel Ajeitos,
diseñaron este pequeno barquiño, esta adorna, que é moi representativa do que é Castiñeiras, con unha vela donde se pode ler 100 anos formando familias corazonistas. Moitas gracias pola túa colaboración. 1917-2017, Castiñeiras. Isto será o holograma, o emblema, o símbolo do noso centenario ao longo de todo o ano, que iremos agasallando a todas aquelas persoas que colaboren nesta organización do centenario. Gracias, Ángeles. Seguimos a festa, que non decada. Agora é o turno dos alumnos máis maiores dos pequenos do noso colexio, Educación Infantil de 5 anos. E van a facer cun baile acompañado dunha pansoliña que leva por título O abeto estabaleiro. De seguido recitarán tamén unha poesía que se titula Va un burrito caminando. Un aplauso para os artistas. seguido, o coro escolar do colexio interpretará unha fermosa pansoriña que leva por título Canta, baila, ríe, sueña. Recibamos estes compañeiros e compañeiras con un garimoso aplauso. Solo tú podrás sentir la
tus amigos y verás, siempre encontrarás quien te quiera de verdad, solo tienes que escuchar. Canta, baila, ríe, sueña, vive la esperanza, vive la Navidad. Canta, baila, ríe, sueña, vive la esperanza, vive la Navidad. Sin saber por qué, cuando es Navidad, las estrellas brillan más. Todo es de color, la dulzura y el amor inundan tu corazón. Poder compartir momentos de bondad, de alegría y de amistad. Siempre encontrarás quien te quiera de verdad, solo tienes que escuchar. Canta, baila, ríe, sueña, vive la esperanza, vive la Navidad. Canta, baila, ríe, sueña, vive la esperanza, vive la Navidad. Canta, baila, ríe, sueña, vive la esperanza, vive la Navidad. Canta, baila, ríe, sueña, vive la esperanza, vive la Navidad. Antes que nada, dar un aviso. Os alumnos máis pequenos ahora mismo están recibindo regalos dos Reis Magos polas súas aulas. Os que agora van subir a este escenario son os nosos amigos e amigas de cuarto curso de educación primaria. Que nos van a interpretar Cara a Belén Camiña, acompañado das panderetas. Un fortísimo aplauso para eles. Chegaron a Belén, e pediron pousada,
De seguido, os alumnos de primeiro curso de Educación Primaria xa están preparados para ofrecernos unha actuación de primeira. Los meses del año. É unha poesía Ángeles de Navidad. Fixádevos e veredes como fan de bonito estes rapaces. Un agarimoso aplauso. Hola a todos, os preguntaréis qué hacemos aquí, enseguida lo veréis. Somos el año nuevo. Por cierto, ¿os han dado ya un calendario del 2017?
canción que nos van a interpretar os alumnos e alumnas de terceiro de educación primaria. Fano de maravilla. Un forte aplauso para estes fenómenos. Ángeles cantando está la dulcísima canción. Las montañas su eco dan, como que contestación. Gloria, gloria. Con canciones sin cesar, sus flores dan a Dios. Cuán glorioso es el cantar de su melodiosa voz. Gloria, gloria. Hoy venid pronto a Belén para contemplar con fe a Jesús, autor del bien, al recién nacido Rey. Gloria, gloria. Unha panxoliña que leva por título Las Crismas. Esta é a canción que nos ofrecen os alumnos e alumnas de quinto curso de educación primaria, ni máis ni menos que en inglés. Escoiten con atención, ao tempo que os recibimos cun forte aplauso. Last Christmas, my very my heart, but the very next day, very away. This year
educación primaria e fano cunha actuación que de seguro nos gustará a todos. Yo lo seguiré. Recibámoslos con un garimoso aplauso. Unha maravilla como todo o que estamos esta tarde a verlo. Yo lo seguiré hasta el fin del mundo sin pensar. No es tan profundo el mar, ni el cielo tan alto que no lo pueda alcanzar. Yo lo seguiré hasta el fin del mundo sin pensar. No es tan profundo el mar, ni el cielo tan alto que no lo pueda alcanzar. Cosa de su amor, lo amo, por ti lo amo, lo sigo, voy a seguirlo, eterno, será mi amor eterno, por siempre, ahora y por siempre. Lo amo, lo amo, lo amo, y a dónde va lo sigo, lo sigo, lo sigo, será mi amor eterno, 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 ahora y por siempre, por siempre, por siempre. No es tan profundo el mar, ni el cielo tan alto que no lo pueda alcanzar. Cosa de su amor. E agora son os alumnos de segundo e terceiro de ESO, que queren bailar como non podía ser menos. Todo lo que quiero para Navidad eres tú. Estos artistas merecen que os recibamos con un fuerte aplauso. No quiero mucho en Navidad, quiero tu amor total.
xa para rematar este festival, son os alumnos e alumnas dos cursos de terceiro, cuarto, quinto e sexto os que nos van ofrecer este popurrí de cancións navideñas que imos escoitar con atención. Aquí remata este festival, feito con esforzo de todos os participantes, para regalarvos unhas horas diferentes, esperando que todo o que vistes fora do vosso agrado. O ano que ven, máis e mellor. De parte de toda a comunidade educativa, Feliz Nadal e un mellor ano novo. Grazas e moitas grazas pola vosa asistencia. Para que todos los días sean Navidad, para que cada deseo se haga realidad, para que el cielo sonría al despertar, para que se abra la puerta y no se cierre más, para que el cielo se vista de color, para que lluevan semillas del amor, para que formen los campos con color, para que cantes con más de una canción, eso de arre borriquito, arre burro, arre borriquito, que llegamos tarde, arre borriquito, vamos a Belén, que mañana es fiesta y al otro también. En Navidad, en Navidad, en Navidad, para que lleves de luz la oscuridad, en Navidad, para que nunca te canses de volar, en Navidad, para que el Señor te enseñe la verdad, en Navidad, para que el Señor te enseñe a caminar, eso de campana sobre campana y sobre campana una, asómate a la ventana, verás al niño en la cuna, en Navidad, en Navidad, en Navidad, para que todos los días sean Navidad, en Navidad, para que todas las estrellas de volar, en Navidad, para que Dios te enseñe la verdad, en Navidad, para que suene el toque de canción. Dime, niño, ¿de quién eres? Todo vestido de blanco. Dime, niño, ¿de quién eres? Todo vestido de blanco. En Navidad, en Navidad, en Navidad, para que todos los días sean Navidad, en Navidad, para que nunca te canses de volar, en Navidad, para que el cielo sonría al despertar, en Navidad, para que se abra la puerta y no se cierre más. Navidad, Navidad, dulce Navidad, la alegría de este día hay que celebrar. Navidad, Navidad, dulce Navidad, la alegría de este día hay que celebrar en Navidad. Gracias pola vosa asistencia, gracias a todos os alumnos que estuveron preparando coa mellor intención para que tuveramos un rato agradable, e gracias, como non, aos profesores que estuveron aí machacándose vivos e traballando para que saliera o mellor posible. E tamén gracias á Asociación de Pais, que sempre está disposta a botar unha man e a colaborar onde faga falta. Gracias a todos. Hasta luego.